Oi, como vai? Ben. Temos unha linda sorpresa. Sí? Bom, esperemos que así sexa. Pequeñiña, unha pequeña sorpresa, ou dúas pequeñas sorpresas. Unha sorpresa pequena. Pequena pero bonita. Sí, Bom, sí, acredito, creo que vai ser dúas pequeñas lindas sorpresas. ben, na final da clase. Hola, Pati. Oi, Pati, como vai? Non se escoita. Xulia? Agora? Como está? Entendesme? Sí. Hola, que Agora tal, amiga? Moi boas. Agora Hola, sí. Julia, que tal? Oi, moito placer. Igualmente. Hola, Rubén, que tal? Moi boas. Hola. Bueno, como vedes, fíxeme aí un cambio de corte de pelo da última vez que me vestes a toda agora. Está ben, iso é bom. Eu digo sempre, como un non pode mudar a face, ten que mudar o cabelo. Efectivamente. Hola, Alicia, moi boas. Que tal? Bueno, nada, hoxe vou a falar un pouco da miña infancia. Bueno, polo visto está aí entrando máis xente, Sofía. Hola, Alicia. A ver, así. Queredes que espere ou vou empezando? Non, vai empezando. Moi ben. Bueno, pois, como xa vos dixen da outra vez, eu nací nunha aldea moi pequeniña. Hola, María Eugenia, que tal? Boas. A miña aldea, hola, moi boas, que tal? Tabata e Zoila, que anda por aí tamén, moi boas. Nací nunha aldea pequena da zona de Vila de Cruces. Hola, moi boas, Manuel. A zona de Vila de Cruces está no interior de Galicia. No interior xustiño. De feito, a miña aldea, que é unha aldea moi pequena que se chama Santo Tomé de Insua. Insua, non sei se o sabedes, ven a significar illa, isla, unha insua. Pois ali, realmente como se fora unha insua, porque estamos no centro e rodeados basicamente de auga, polo río Ulla. Ao outro lado do río Ulla temos a provincia de Coruña. Hola, moi boas. Pasando o río hacia un lado, por un ferry, temos a provincia de Lugo, que estamos cerca de Palas de Reis, e un pouquiño máis abaixo, pola zona da carretera, estamos no Carballiño, xa na zona de Ourense. Así que, como veredes, eu nací nunha zona que é moi centro de Galicia, na provincia de Pontevedra, pero moi céntrica. Un sitio cheo de paraxes preciosos. Este é o gato de Iván, que se chama Beiras. Bueno, un sitio moi bonito, coñecido dali, están cerca de Merza, unhas fervenzas, as fervenzas do río Toxa, que son coñecidas porque son un salto de auga moi bonito. Está o monasterio de Carboeiro, que tamén é unha zona moi bonita. O balneario da Brea, porque é unha zona con augas termais. Bueno, meus pais son dun sitio donde a xente antiguamente só se casaba entre veciños. Por qué? Porque como estaban tan aillados uns de outros e non había moitos medios de transporte, pois o máis normal é que mocearan, que tener un noviazgo, vale? Moceaban simplemente cos veciños da zona, porque non se podían comunicar de outra forma que non fose indo a cabalo. Non había, na edad de mozos de meus pais, non había coches, así que só podían ir a cabalo. E ese o que tiña cabalo. Entón, as romerías, as festas, eran a forma de mocear. E así se coñeceron meus pais, nas festas.
nas romerías. As romerías eran o punto de encontro e onde se formaban as parellas que despois eran as parellas que iban a ser os matrimonios. Bueno, meus pais son os dous fillos de xente en Labrega e os dous seguiron sendo labregos e ganadeiros. Tiñan unha pequena explotación de vacas de vacas que daban leite e traballaron sempre a terra. E eu criei-me nunha casa de aldea moi antiga que pertenecía á familia de meu pai. Para que vos fagades unha idea, tranquilamente a casa onde eu nacín ten cerca de 200 anos, porque ven pasando de xeneración en xeneración. Cada unha das xeneracións foi aumentando un trociño á casa. Así que temos partes da casa casi derruídas, feitas polvo, que xa non se utilizan. Incluso hai unha cousa moi curiosa na miña casa. Hai unha zona que heredan as mulleres exclusivamente. E vos diredes por qué? Porque as mulleres, antiguamente, na miña familia, tiñanse moitos fillos, porque morrían moito, non había tantas mediciñas como agora. Así que as mulleres, sempre había algunha que quedaba, aquí se di para vestir santos, pero quedaba para coidar aos pais, vale? Porque non iba a facer un home, sempre quedaba esa opción para as mulleres. Entón, a muller que quedaba para coidar os seus pais heredaba unha parte da casa, para que o que quedara ca casa, que normalmente era un home, porque non se daba en herdanza a mulleres, dábase normalmente en herdanza a casa familiar a homes, pois para que non puideran votar a esa muller. E así foi. Meu pai herdou a casa familiar e quedou tamén ca tía Avelina. A tía Avelina era a irmá de meu avó, Avelina Castro Castro, chamábase. A Avelina Castro Castro quedou porque foi ela quen coidou aos seus pais e foi ela quen coidou tamén a meu pai. Ella era a miña tía avoa, morreu con 93 anos. Aquí é bastante común que a xente do meu arredor morra moi lonxeva. De feito, teño ahora mismo unha tía avoa, por parte de miña nai, que ten 107 anos, a tía Estrela. É a máis pequena de unha xeración de 13 irmáns, e a mitad deles, pois, foron a Argentina e outros a Venezuela. Así que teño tamén moita familia por aí, porque tamén era o máis habitual, vamos. Bueno, decirvos eso, que veño dunha familia totalmente labrega, moi afincada ás tradicións, moi relixiosa. A miña familia é moi católica, meu pai é destas persoas que exclusivamente sempre vai á iglesia todos os domingos. Chova, faja o vento, todos os domingos vai á iglesia. Por qué? Porque é un sitio de reunión. A iglesia ali síguese mantendo como sitio de reunión onde se vai a falar. Entón, meu pai non só vai porque crea en Dios ou non, meu pai vai porque vai a falar cos veciños. Pero, bueno, todo se pega e tamén é unha persona moi relixiosa. E miña nai, pois, tamén ven dunha familia moi relixiosa e ela sigue sendo moi relixiosa. Que ocorre? Pois que iso fixo que as tres irmáns, eu teño tres irmáns, María Luisa, Ana María e eu, que son Patricia, que me solvei do María. Eu non me puxeron María por casualidade. Pero, bueno, tanto Luisa como Ana e eu recibimos unha educación moi basada no cristianismo. Nos facían rezar dende pequeniñas, antes de ir a dormir, Ave Marías, Padre Nuestros, etc. Eu, pois, fui un catequista, li na iglesia, cantei na iglesia, e pódese decir que as miñas primeiras cancións, aparte do que me facían cantar pola casa, que a mí me encantaba, pois era tamén cantar na iglesia, non? Vivía nunha casa, xa vos digo, antigua, toda de pedra e con moitísimos animais. Moitísimos, quero decir. A parte das 20 e pico vacas que tiñamos coellos, tiñamos porcos, ranchos, que se chaman ali, os ranchiños, que son os porcos piquiniños, tiñamos gatos, cans, bueno, gatos, chegamos a ter 80 gatos, con iso vos digo todo.
cuidado, que se di pronto. 80 gatos xuntos, non todos os que tivemos, non, 80 gatos xuntos, porque como tiñan leite, o leite que sobraba dábase aos gatos e aquilo era unha procreación de gatos continua, vale? Que máis? Sí. Tamén tiñamos burro, tivemos cabalos, tivemos mogollón de galiñas, tivemos hasta hámster, coballas, vamos, coballas grandes, coballas como se foran coellos de grandes, tamén aparte coellos, cabras, algunha ovella, bueno, que era un gustazo. O que non había nos meu alrededor da miña aldea, na miña edad, que eu nacín na época dos 80, a zona onde eu vivía estaba xa moi despoboada. Para que vos fagades unha idea, a miña casa está rodeada de campos. A casa dos meus pais está rodeada de campos. E ao redor dos campos hai carballeiras, que son bosques exclusivamente de carballos, de robles, vale? Sobre todo, que máis hai? Carballeiras e castiñeiros, vale? Soutos, que lle chaman. Os conxuntos de castiñeiros son soutos. Pois soutos e carballeiras. Hai moi poucos eucaliptos e hai moi poucos pinos, que é o máis habitual ahora mismo nos bosques de Galicia, sobre todo canto máis te achegas ás costas. Pero na zona interior pois non había chegado todavía esa forma de utilizar o monte para plantar pino e eucalipto e aínda se mantiña a zona, o que é a especie máis autóctona. Entón, cerca da miña casa hai só 3 casas máis. E digo cerca, estamos falando, pois, ao mellor 1 kilómetro, hai cerca, vale? Hai 3 casas máis. E no medio, xa vos digo, hai máis campos, e hai máis castiñeiros, e máis robles, vale? Pois iso é unha aldea. 3, e a da miña casa son 4. 4 casas son unha aldea, vale? Nos desplazamos un pouquiño, xa uns 2 kilómetros, e nos atopamos outra aldea, que está formada por outras 4 casas, que se atopan medianamente cerca. E a 3 kilómetros máis atopamos outra, vale? Que esa aldea, por exemplo, chamase Vilar, e xa é unha superaldea, porque ten 10 casas, vale? Entón, pois, iso é unha aldea grande. E así son todas as aldeas. Son casas, o sea, zonas moi... Non xuntas, as casas están separadas, están polo medio campos, etc. E que ocorre? Que determinado número de aldeas conforma unha parroquia. Por que parroquia? Porque tiñan unha igrexa e aí é onde iba o cura a dar misa. Por eso se lle chama parroquia, porque toda a xente desas casas, desas aldeas, iba a escoitar aí a misa, vale? Entón, pódese decir que a estrutura da galega de interior está moi ligada ao cristianismo, vale? Moi ligada á forma de como se xuntaba a xente. Por eso digo que moitas veces o cristianismo xuntou e fixo un papel moi importante como centro social, porque era a forma que tiña a xente tamén de relacionarse. Incluso nas romerías, eran romerías de determinado patrón, que lle chamaban, determinado santo, determinada santa, e era a forma de que esa xente que vivía aillada nesas aldeas se reunira. Cando hai determinado número de parroquias, se conforma un concello. Ou sexa, que un concello pode ter 15 parroquias e cada parroquia pode ter 15 aldeas. Eso, a hora de escribir unha carta, é un pouco complicado, pero sería algo así como: eu son Patricia Castro Rivas, vivo na aldea Vilanova número 1, que como se chamaba a aldea e o número da miña casa, na parroquia de Santo Tomé de Insua, no concello de Vila de Cruces, na provincia de Pontevedra, vale? Iso é todo o que hai que poñer, por exemplo, cando eu tiña que escribir unha carta, vale? No remitente. Que ocorre? Que ao vivir tan allada, non había moitos nenos na miña época. Na época de miña irmá, ou sexa, uns 16 anos máis para atrás, eu teño unha irmá maior de 16 anos e outra de 10 anos maior. Pois sí, aí había máis nenos, máis xuventude, e na época de meus pais, aquilo era un fervedoiro de nenos e de nenas. Pero a Galicia rural cada vez foise abandonando máis, a xente foi pasando ás cidades, pouco a pouco, pois se pode decir que
cando eu era nena, o meu neno máis cercano tiña 2 anos menos que a min e estaba a 3 kilómetros de min. Non era fácil xuntarme con el. E, bueno, non sempre nos levábamos ben, que tamén pode dar a casualidade, que non te leva xenial. Pero, bueno, como éramos os únicos, nos xuntábamos. A hora de ir ao colexio, pois, eu para ir ao meu colexio tiña que coller un autobús que facía un recorrido por varias aldeas de varias parroquias para chegarnos a 10 kilómetros, que é onde estaba o noso concello, Vila de Cruces, e tardábamos 1 hora en chegar ao noso colexio. Así que eu, que non me gusta nada ir en autobús, vos aseguro que era un suplicio todos os días. Eu me marchaba ás 10 da mañán, bueno, chegaba ali ás 10 da mañán, perdón, e volvía á miña casa ás 6 da tarde. Normalmente meus pais nunca estaban na casa. Meus pais traballaban os dous no campo. Tiñan moitas vacas e as vacas, os animales, hai que darlles alimento, polo tanto, se iban a cortar erva e cando viñan de cortar erva, eu pois xa tiña que ter os meus deberes feitos, as miñas cousas listas, eu soa, porque a miña tía aboa era unha persona moi maior, bueno, estaba ali, pero tampouco vos creades que me facía moito caso, ela estaba, pois, o seu, as súas cousas. A parte que non lle gustaban moitos nenos. Pero, eso, que aprendín a vivir soa, encántame a natureza e os animais, porque tal vez foi o que máis tiven no meu entorno. Para moita xente, pois eso é unha infancia bucólica. Para min foi a infancia que tiven. Aprendín cousas boas, sobre todo a saber estar soa e a saber a disfrutar da soedade. E a ter moito tempo para desarrollar o que eu quería, porque, claro, a verdade é que aburrir nunca me aburrín. Aprendín a facer moitas cousas por min mesma, pero sí que cando falo con amizades que viviron en vilas, que tiñan máis nenos, pois moitas veces boto en falta esa parte de min. Así que tal vez se me preguntan agora, volverías a vivir nunha aldea cas túas fillas? Pois non volvería a vivir nunha aldea casi desértica coas miñas fillas, porque quero que as miñas fillas sociabilicen, porque eu botei en falta esa parte na miña vida. A miña sociabilización exclusivamente era no colexio. E pódese decir que durante a época do colexio vivía casi no colexio. O sea, me marchaba desde as 9 da mañá e volvía ás 6 da tarde. Me iba de noite e volvía de noite, basicamente. Pero non é diferente. Non é ter un veciño ao lado que podes ir a falar cando queiras con el. É diferente. E, sobre todo, pois, nos veráns tiraba moito da familia, porque teño unha prima que nos levamos 4 anos, e era a prima que viña a pasar comigo os veráns, e era a miña amiga, porque non había moitas máis amizades. Meus pais nunca fixeron vacacións. A xente do campo é unha xente moi, moi traballadora. Eu, de feito, a meus pais nunca xamais os vin quietos e parados que non fora no momento de estar comendo ou no momento de estar ceando, porque sempre había algo que facer. E miña nai, pois, tal vez sexa un exemplo de muller moi traballadora que, por desgracia, inculcounos eso a min. E eu digo, por que por desgracia? Pois porque foi unha muller que traballaba con meu pai no campo, traballaba cos animales e chegaba a casa e meu pai pois collía, se sentaba detrás da cociña de leña, porque é unha cociña destas económicas, se sentaba, comía e descansaba a sesta. A miña nai é a que preparaba a comida, é a que recollía os platos, é a que despois iba a lavar a roupa, é a que despois iba a colgar a roupa, é a que nos axudaba cos deberes no pouco tempo que podía. Nunca paraba, nunca estaba quieta, sempre estaba traballando. E iso, como o ves, como referente, pois acabei pensando que iso era o normal, que as mulleres tiñamos que estar continuamente traballando e facéndolle que a vida dos homes que tiñan ao seu lado foran o máis doada posible. E ese estereotipo, pois eu repetino na miña parella. Agora hai que decir que meu pai e a miña nai xa non viven na aldea. Meu pai ten 83 anos e a miña nai ten 78 anos, xa son xente moi maior,
que por fin convencéronse das bondades de vivir nun piso, deixar os animales e deixar o campo. Están encantados. Miña nai vai a Pilates, meu pai vai a dar unha volta, falan cos veciños do lado e xogan as cartas e teñen o seu piso que teñen que simplemente baixar ao supermercado e xa teñen aí a compra feita. Están encantados. De feito, o que máis me din é, por que non faríamos isto antes de vir aquí? O fixeron porque meu pai está enfermo do pulmón e do corazón e non pode xa vivir alá. E porque levaban máis de 3 anos no que cada vez que meu pai necesitaba parar porque estaba enfermo, nos tiñamos que facer cargo as 3 fillas dos animales e de miña nai, porque miña nai non conduce. Entón, para levala, para traela, para os animales, era un pouco agobiante, que somos 3 irmáns e cando non iba unha, iba a outra, pero dixemos, por favor, é que levamos 3 anos así, é que xa non podemos máis. Sabedes, isto é insostenible, tedes que cambiar de vida. Hai moita xente na aldea que cando fai o paso a vivir a un piso, pois o pasa realmente moi mal, porque de pronto se sinten encerrados. Pero non é o caso de meus pais. Meus pais están encantados. Xa vos lo digo, vamos, xa din eles que o gallá hubieran feito o cambio antes. Miña nai agora pódese dicir que ten moita máis liberdade. Por qué? Porque xa non ten que depender de que meu pai a queira levar a determinado sitio. Vai ela onde quere. Vai ela a compra, vai ela a falar cas veciñas, vai ela ao curso de pilates, sabes? Pero meu pai sigue sendo igual de dependiente, cousa que é bastante normal nos homes de aldea. Os homes de aldea enseñábanos, pois como meu pai, a traballar no campo, a traballar cos animales, a levar o trator e a levar o coche. Meu pai, aparte, era tratante de ganado, é unha persona moi faladora, pero moi faladora, non sabedes vos hasta que punto. As fillas algo collemos do ser faladores. Cuidado, que isto xa ven ca genética. Pero ele era de coller, marchar, ir a falar con un, ir a falar con outro. E miña nai, pois, era a que traballaba normalmente. Entón, que ocorre? Que meu pai, todo o que cociñar, barrer, fregar, lavar a roupa, é que non sabe nada, que non vos riades que é unha tristeza, porque é que non sabe. Nós sempre decimos, por Dios, se morre, que morra antes el, que morra antes. Que miña nai, non. Por qué? Porque é que temos de pronto, se morre a miña nai primeiro, vamos a ter de pronto un bebé con 80 e pico anos largos, que non se sabe nin poñer a roupa se non lle pon miña nai antes encima da cama. Que non é broma, cuidado. Pero é que iso pásalle moitísimos homes criados pois, nesa forma de criar, que están moi acostumados que eso lle facía a súa nai e despois lle fai a súa muller. Entón, eu tamén fui criada nesa forma de ser. Como era muller, pois a miña nai enseñounos a facer un pouco de todo dentro da casa. Por qué? Porque no día de mañá nos tiñamos o que facer cas nosas parellas. Iso é a súa forma de pensar. Así que eu rompín un pouco ese estereotipo porque a mí me encanta a bricolaxe, encántame a electricidade, encántame a fontanería, bueno, gústame de todo. Así que rompín un pouco eso. O curioso, pois cada vez que na miña casa había que arranxar, pois eso, unha lámpara ou calquer cousa, e eu facía, miña nai decía, bueno, que aquí ainda se siga dicindo, que apañada eres. E diste, bueno, apañada non, é que, a ver, alguén o ten que facer, non? Que sexamos mulleres, pois non nos discapacita simplemente por o mero defeito. E, bueno, aparte desa infancia no rural, bastante, pois xa vos digo, aillada, nun entorno no que tamén vos quería falar, en que eu, cando iba ao colexio, todo o meu entorno, o sea, meus pais falaban galego, os meus avós falaban galego, nadie falaba castelán. Eu, na contorna, os veciños, as veciñas, nadie falaba castelán. Nunca escoitabas falar castelán a ninguén. O único que escoitabas castelán era na tele. E, de feito, cando eu me criei-me ca primeira e ca segunda. Ainda non salira a TVG. Así que, que ocorriu? Que me fun para o cole
E os meus profesores falaban galego. Os meus compañeiros falaban galego. Todos os nenos e nenas das contornas, todos falaban galego. Nadie falaba castelán. Sin embargo, había unha cousa moi curiosa. Os que vivían en Vila de Cruces, na vila, esos nenos, que eran o fillo do médico, o fillo da zapateira, esos sí que falaban castelán. Aí ven o punto curioso, ou seja, tal vez as únicas xente que eu vin que falaban castelán eran os que vivían na vila e o tiñan como diferenciativo. Ou seja, para eles, falar castelán era como un símbolo de estatus, porque eran de Vila de Cruces. Que xa vedes vos que Vila de Cruces é unha vila moi pequeniña, pero era como un estatus, cuidado. Estos falan castelán, estos son de Vila de Cruces. Na mentras que os que falábamos galego, que éramos, estamos falando de 600 nenos que éramos no noso colexio. Así que collían moitas parroquias diferentes ese colexio do concello. Todos os nenos e nenas falábamos galego, pero, sin embargo, nos supeditábamos e como que decíamos, mira estos que falan castelán. Non é porque non soubéramos nós falar castelán, que sabemos falalo, pero eu acórdome que a primeira vez que falei castelán diante de meus pais foi aos 11 anos. E foi porque veu unha xente con miña irmá, que viñan de Madrid, e o señor non sabía falar nada de galego, nin entendía o galego. Entón eu colliguei e falei en castelán. E meus pais se quedaron asombrados, porque era a primeira vez que eu falaba castelán e me escoitaban, e se quedaron dicíndome, pero si sabes falalo. E digo, home, non vos sabes falalo. E que tamén vos digo, meus pais, aínda que queiran, non saben falar ben castelán. Enseñáronlles a falar en castelán no colexio, e non puideron nin ler nin escribir en outra cousa que non fora castelán. Pero, sin embargo, non o saben falar ben, porque eles non o practicaban nunca cos seus veciños, nin con ninguén, que non fora exclusivamente no ámbito escolar. Entón, que ocurría? Que a día de hoxe ti lle dis a meu pai ou a miña nai que che falen en castelán e moi dificilmente cho acaban falando, porque escoitano na tele e demais, pero é que teñen tan pouco hábito de falalo, pois que é moi complicado para eles falalo. Pero non só eso me pasa. Agora morreu o meu tío, que vivía en Francia, porque todos os galegos nos vamos fora, basicamente. O meu tío e a miña tía, pois eran franceses, porque foron salir aos 20 e pico de anos e levan ali toda a vida. A seus fillos lles falaban en francés, non lles falaron galego, pero había máis xente que sí que lles falaba galego aos seus fillos. E eu, dunha volta que fun a París, me atopei que tuve un accidente e o chico da grúa só sabía falar francés e galego, que foi algo curiosísimo. Non tiña nin idea de falar castelán, pero galego sí. Así que, para que vos entendades, ou seja, falar galego e falar castelán na aldea eran dúas cousas totalmente diferenciables. Agora mesmo eu podo vos falar en castelán o mismo que vos podo falar en galego, pero para a xeración de meus pais non. O falar castelán e falar galego son como falar dúas linguas totalmente diferentes, vale? Non teñen nada que ver. E aparte por eso, porque todo o entorno da miña contorna ninguén falaba castelán. Entón, incluso que alguén che chegara a falar castelán era raro. Ou seja, é como eu se falaba con alguén en castelán, te chamaban chulita, sabes? Mira esta, parece que vean de Madrid, sabes? É o primeiro que che decían. De onde ves? Por que me falas castelán? Sabes? Era un rollo como si foras orgullosa. Por que? Porque a xente que do entorno, quen falaba castelán? Os fillos dos médicos, ou os médicos, ou os profesores, a xente que non era da aldea ou que se quería diferenciar da xente da aldea. Entón, que falaras castelán estaba hasta mal visto. E, lóxicamente, eu non falaba castelán con ninguén. Que me ocorreu? Que cando me fun a vivir a Santiago de Compostela para seguir os meus estudios, cheguei a un mundo totalmente diferente. En Santiago de Compostela pasei de un entorno totalmente en galego a un entorno totalmente en castelán. Totalmente. Ou seja, os profesores falaban en castelán, os meus compañeiros e compañeiras falaban en castelán. Eu estaba nunha residencia de monxas. Xa vos dixen, a miña familia era moi religiosa e me meteron nunha residencia de monxas. E as monxas falaban en castelán. E as compañeiras da residencia falaban en castelán. Ou seja,
de pronto, e todas éramos galegos e galegas, pero non se atopaba eso. Despois, se falabas con cada un deles ou cada un delas por separado, se vían que ti falabas galego, entón sí que se che poñían a falar galego. Que iso é moi curioso. Pero non atopabas que en público a xente falara galego. Por qué? Porque aí de pronto imos aquí en Santiago, aqueles ou aquelas que falaban galego na época dos 90 eran nacionalistas. Ou sexa, era algo político. Vale. Sí, xa xo sei. Me acaban de apuntar aí. Quedanche 10 minutos. Eu sei que estou vendo aí. Vale. Que ocurría? Que pasou de ser algo que para min era habitual a un idioma totalmente politizado. Aquela xente do meu entorno que falaba galego eran nacionalistas ou defendían a independencia de Galicia. Cousa que a min me flipaba, porque, claro, para min nunca fora falar galego un ideal político, senón que era a miña forma habitual de comunicación, non? Así que, ou ben, falabas castelán e te convertías en un máis, ou ben falabas galego e de pronto eras un nacionalista. Iso pasou a ser a miña adolescencia. Comprendedes que a forma de vivir vai cambiando moito cos anos, pero sobre todo que dependendo en que torno vivas, canto máis grande é a vila, por así decirlo, máis complicado é encontrar xente que fale castelán, e nos días de hoxe, que dentro dun momentiño veredes as miñas fillas, e elas vos falarán da súa experiencia tamén co idioma, porque quero que vexades de primeira man como falan galego nenas de agora, non só vai a estar as miñas fillas, vai estar a filla do meu compañeiro Iván, e vai a estar unha amiga delas, que se chama Arentía, que tamén as 4 falan galego, as miñas fillas obligueinas a falar en galego, vale? Hai que decirlo, obligueinas bastante. Por qué? Porque, bueno, porque me gustaba poder comunicarme no meu idioma con elas, e a forza, pois, sí, obligueinas, pero ora falano, gústalles. Pero deso xa falaremos dentro de nada. Antes de irme, vou a falar do meu proxecto. Sí, aí estamos, en 7 minutos, moi ben. Non te preocupes que o resumo rápido. Desligueime de todo o que era a miña experiencia en grupos de rock, de heavy e demais. Quixen facer algo que para min nunca había feito, que era tocar en acústico. Ou sexa, sin unha batería, sin guitarras eléctricas, sin baixo, senón unha voz e unha guitarra. Quixeno facer moi sencillo e por encima cantar cancións en galego, pero traducindo todas aquelas músicas que a mí me gustaban, dende Julieta Venegas ata Madonna, ata, bueno, que teño un pouco de todo, sobre todo moito pop, Britney Spears tamén. Por qué? Porque considero que primeiro que é moi bonito traducilas ao galego, porque as fai máis accesibles a moita máis xente daqui que non entende tanto o inglés, vale? Na que me conto. Que teño que decir que estudio, pero, bueno, non entendo tanto. Pero, por outro lado, gústame porque lle dou unha voltiña. Ou sexa, eu considero que hai moitas cancións que se cantan, sobre todo por mulleres, nas que sempre se fala de cancións nas que a muller ten un papel como pouco empoderado. Sempre está como moi supeditado ao que quere os desexos do home, ou canta ben porque está feita polvo, porque a deixou algún home. Entón, por un lado, quero cantar non só hacia parellas homes, senón a parellas mulleres, porque tamén considero que iso falta un pouco na música, que sempre está moi centrado no amor heterosexual, e o amor é moi grande nesta vida e non só se pode centrar entre home e muller. Por un lado, eso. E por outro lado, porque considero que é moi divertido cambiarlle un pouco o significado, facelas un pouco divertidas e cantar o autoamor, o amor, que, bueno, que non pasa nada se che deixa alguén, que o mellor fixo o maior regalo desta vida, que te deixou porque o mellor non tiña que estar contigo. Así que Raíñas é un proxecto de mulleres
reinas da canción, reinas do pop, etc., pero transformadas en galego. Están buscadas a forma para que cando vayas a escoitalo, primeiro, que te rías, porque é o que máis quero, buscar a risa, e que nos riamos un pouco das cancións que temos escoitado de toda a vida, que nos riamos porque cambia un pouco o significado. E, por outro lado, pois, hombre, se se pode bailar, ahora mismo non se pode bailar porque estamos nunha situación moi complicada. Cando os fixemos a nosa primeira actuación, tuvémola que facer sentados, todo o mundo, facéndolle facer palmas á xente, porque era o único que se podía facer. Espero chegar adiante con este proxecto, porque xa vos digo, para min foi unha cousa moi complicada de facer, porque non cría que eu me puidera desencasillar de facer rock e de heavy, pero, bueno, con decirvos que nunca xamais estuve nerviosa antes de cantar en ningunha actuación, por moita xente que tivera diante, e, sin embargo, para cantar en acústico, estuve nerviosa non, nerviosísima. Nunca souben o que eran os nervios de entrar nunha actuación hasta ese momento, porque que me temblaba todo, me temblaba o corpo, me temblaban as mans, tiño un medo horrible de que fora a salir mal, e era tal vez por eso, porque me salía da miña zona de confort. E Raíñas ven a significar eso, salir da miña zona de confort e facer outros estilos musicales que van desde a ranchera, a salsa, ao pop, ao reggae e aos boleros. Ou seja, salirme totalmente do que fago de forma habitual. E tal vez sexa un pouco a metáfora do que fun facendo ao longo da miña vida, pero que, bueno, que nunca me había dado conta ata o de agora o importante que é ir saindo da zona de confort. Cando era pequena, saín da miña zona de confort para irme a unha cidade máis grande e falar de un entorno galego a un entorno castelán falante. Despois me fun fora de Galicia e aí xa non tiñan entorno galego castelán falante, senón que por riba falabanme en catalán, que era outra lingua, a que amo moitísimo. Cando me volvín para aquí, pois me metín en determinados ambientes e fun, sobre todo estuve moito tempo en ambientes moi rockeros, metaleros e demais, que se desvinculaban moito do tradicional que eu había vivido e mamado dende pequeniña. E bueno, agora mesmo pois, me desligo tamén un pouco deso para musicalmente vivir de outra tipo de experiencias e volvo a estar sempre falando en galego, eso sí. Pasei de ser unha persoa que a miña parella falaba en castelán, e na miña casa falaba en castelán, e, sin embargo, co meu entorno falaba galego, a veces falaba castelán, a ser unha persoa que continuamente falo galego como facía cando era pequena. E iso, pois, a verdade é que me dá moita paz espiritual. Tal vez, pois, hai xente que non o entenda, pero me sinto moi reconocida ca lingua ca que falo, ca que penso, ca que soño. Nada, espero que vos gustara. Creo que, basicamente, xa imos rematando. Espero que vos guste. Non quero quedarme como outra vez, que termino e xa se termina todo, vale? Fago aí un pequeno parón de 2 minutos. Gustou vos o que vos expliquei, polo menos? Sí? Ai, pois gracias. A mí me gustou. Bueno. Moi interesante. Moitas grazas a ti. Cantas Hermoso relato, Patri. Moitas grazas. Cantas hectáreas ten túa casa? Como? Cantas hectáreas? Pois non sei porque se contan en ferrados. En ferrados non sei cantas hectáreas son. Un ferrado creo que equivale a unha hectárea e media, pode ser. E son os alrededores da casa de meus pais, só que son a eira, que lle chaman eles, son 30 ferrados. 30? 45 hectáreas? Pero despois hai máis campos que son tamén deles, e bosques. Entón, pero é que volvo ali, é bastante común que os veciños teñan esas propiedades en xeral. O que fai falta son xente, o que sobra é terra. Vamos. Vamos traballar a terra.